Que tal, como estades? 50 anos despois da morte do ditador, quero pensar que as cousas empezan a cambiar. Teñen que cambiar. As vítimas levan décadas denunciando a impunidade coa que operou o franquismo e exixindo unha verdade, unha xustiza e unha reparación que leva anos de retraso. Pero vanse dando pasiños, pequenos pero gratificantes, como o regreso a casa das estatuas do Pórtico da Gloria espoliadas polos Franco hai 70 anos. Desde o pasado 1 de decembro están por fin en Compostela, a onde chegaron procedentes do Pazo de Meirás en cumprimento da sentenza ditada en xuño polo Supremo despois de 8 anos de litixios. O día 11 vanse expoñer ao público no Museo do Pobo Galego. Para a alcaldesa Goretti San Martín, estamos ante unha decisión histórica que debe abrir a porta á recuperación doutros bens incautados polo ditador. Hoxe é un día histórico para Santiago de Compostela, un día histórico para Galiza, tamén porque o Concello de Santiago consegue, por primeira vez, a través dunha sentenza xudicial, que os Franco teñan que devolver os bens incautados, os bens apropiados por espolio, apropiados por incautación indebida. Pero ademais en Ferrol emitíronse este mes de decembro dúas sentenzas que abren a porta a reparación real das vítimas do franquismo. A titular do xulgado número 3 declarou nulas e ilegais dúas condenas emitidas no seu día por tribunais franquistas que supuxeron o encarceramento e posterior asasinato do capitán retirado da Armada e militante de izquierda republicana Miguel Mendiguchía e o encerro no Castelo de San Felipe durante 2 anos do funcionario de telégrafos José Varela Cachaza. Tanto Carmen Mendiguchía, neta de Miguel, como Pepe Varela, un dos fillos de Varela Cachaza, non ocultan a súa satisfacción. Era algo moi esperado, moi emotivo, pero para mí é moi tarde, porque es que isto o tiñan que ler os fillos. Por unha parte contentos, porque por fin conseguimos, aunque sea dunha maneira puramente formal, restituir a memoria do noso pai. E por outro, nos houbera gustado máis que vivira el, non? Para que ao final da súa vida poidera disfrutar deste recoñecimento. Nos xulgados de Elda, en Alacante, está en marcha o proceso para restituir a memoria do mozo de Silleda Teófilo del Valle, asasinado en febreiro do 76. Hai unhas semanas a piques estivo de render contas por este crime o ministro franquista Rodolfo Martín Villa, pero a vista quedou aprazada ata febreiro por cuestións técnicas. Malia a suspensión, Jun Quiñonero de CEACUA salienta a importancia deste proceso. Hemos conseguido llevar hasta el tribunal a Martín Villa como uno de los responsables de aquellos años vivo que estuvo relacionado, ¿no?, con el caso del asesinato de Teófilo del Valle. Nos próximos minutos conversaremos con Jun Quiñonero, Carmen Mendiguchía e Pepe Varela sobre as expectativas que se abren no eido xudicial para reparar a memoria das vítimas. Pero ademais daremos a benvida a Antonio Míguez Macho, decano da Facultade de Historia de Santiago, con quen analizaremos o alcance de represión franquista en Galicia e faremos balance de 2 proxectos que están en marcha na universidade: a elaboración do mapa estatal de vítimas do franquismo e o plan de sumación de foxas que ven desenvolvendo o Grupo Istagra desde 2021 e que permitiu a localización hai uns días de 4 corpos en Luou que poderían pertencer a 4 guerrilleiros do destacamento de Foucellas. Míguez Macho destaca o carácter xenocida da represión exercida en Galicia polos fascistas. Falamos de prácticas de carácter xenocida, masacres, exterminio, porque realmente estamos falando dunha violencia que excedeu o que son os cánones, digamos, tanto da violencia que existía anteriormente ou das formas de conflictividade anteriores, como tamén de formas de violencia que existiron en períodos posteriores. Pero ademais neste capítulo, marcado polos 50 anos da morte na súa cama do ditador, tentaremos identificar cales foron os momentos máis delicados polos que atravesou o réxime. No almanaque temos sinalado o outono de 1943, o ano en que os aliados ameazaron a Franco con invadir España e Galicia estivo a piques de converterse en Normandía. Desvélao o catedrático de Historia Contemporánea da USC, Emilio Grandío, en La España espiada. Sí, Galicia puido ser unha Normandía. A invasión por parte dos aliados
para acabar definitivamente cos fascismos europeos, nomeadamente co ese, puido ter lugar no norte das provincias de Lugo e da Coruña a partir de aí. Hai outras voces, outros asuntos que foron noticia estes días, son as novas da memoria. O Goberno activa un plan para tentar desenterrar da xeografía española calquera vestixio do franquismo. Aprobou un Real Decreto ao amparo da Lei de Memoria Democrática que contempla a catalogación e supresión dos 4.000 elementos de exaltación do réxime que se calcula existen aínda por toda España. Ángel Vítor Torres, ministro de Memoria Democrática. Ese vestigio debe ser eliminado y no puede ser mostrado en ningún caso y por tanto queda también fuera de lo que es su exposición pública y cabe lógicamente la resignificación, que es en aquellos vestigios que tengan un valor determinado el que se sepa que fue un vestigio que enaltecía una guerra de España, una dictadura posterior y ausencia. Precisamente o Bloque exixe a retirada da Gran Cruz do Castro de Vigo. Os nacionalistas argumentan que foi un monumento franquista e non un símbolo relixioso levantado orixinalmente para exaltar o réxime de Franco. Segundo o deputado nacionalista Néstor Rego, a única resignificación posible da cruz é a súa eliminación. Hai cousas que non poden ser resignificadas. A única opción é retirar este monumento. Esa é a única resignificación posible. Está en marcha o proceso para ilegalizar a Fundación Francisco Franco. O ministro de Cultura, Ernesto Urtasun, asegura que non é razoable que en pleno 2025 existan fundacións que fagan apoloxía do franquismo e enaltezan o golpe do 36. Urtasun di que existen argumentos sólidos para proceder á súa extinción e avanza que reclamarán por vía judicial os 30.000 documentos que calculan alberga esta fundación. La Ley de Memoria Democrática es muy clara. No pueden existir fundaciones que enaltezcan el golpe y que humillen a las víctimas en nuestro país. Evidentemente la decisión es de un juez, porque así lo establece la Ley de Memoria Democrática, pero creo que el caso es sólido y creo que todo el mundo entiende que en el año 2025 que existan fundaciones en nuestro país que hagan apología del franquismo no es muy razonable. E co gallo do ano Castelao afondaremos na complicada relación que mantiveron Vicente Risco e Daniel Rodríguez Castelao, unha relación que arrincou nos tempos da xeración Nós e que quebrou co estourido do golpe militar. Desde outubro, unha exposición recolle o legado de ambos autores na Fundación Vicente Risco de Allariz. Risco ten un silencio rarísimo. Hasta os anos 50, 60 non se volve a cartear con amigos del dicindo, mire, eu son o que era, tal, pero aquí as circunstancias son as que son. A ferida aberta no 36, un podcast de Nuria López. Despois de décadas de silencio, os xulgados de Ferrol emitiron hai uns días dúas resolucións que supoñen un paso de xigante na loita pola reparación das vítimas do franquismo. Falamos da anulación das sentenzas polas que foron condenados Miguel Mendiguchía Real e José Varela Cachaza. Miguel Mendiguchía Real, capitán retirado de Infantería de Marina e militante de Izquierda Republicana, foi detido tralo golpe do 36 e asasinado en agosto no cemiterio de Canido. Falamos xa con Carmen, a neta de Miguel Mendiguchía. Moi boas. Hola, moi boas, Nuria. Moitísimos parabéns. Moitas grazas. Podemos decir por fin. Por fin. Por fin, despois de tantísimos anos. Supoño que sería, Carmen, unha liberación, non? Sí, aliviada, moi aliviada, porque xa era moitas días de presións, de tensións, de nerviosismo. Como lo que te digo, diciendo, por fin, chegou isto moi emotivo, sobre todo estar na sala de vistas, claro, o día do xuicio ante unha xueza, unha fiscal, e que por fin te escoiten. Sí, nese auto a xuiza recoñece, Carmen, que o teu avó Miguel foi asasinado por razóns políticas e ideolóxicas e sometido a un xuizo inxusto e totalmente irregular, algo que levabades anos salientando vos, os familiares, non? Sí, sobre todo por parte da xustiza, ¿no? Sí. Aunque sea un xuicio civil, non pode ser penal por la lei de amnistía, xa o sabemos, sí, pero polo menos que
pola xustiza, pois mira, o máis importante para mí, voy a ler textualmente, es que se declare la nulidad de la sentencia dictada el 11 de agosto de 1936 por el Consejo de Guerra. Y lo siguiente, que yo creo que es importante, sobre todo para historiadores en el futuro. Se emita oficio al archivo correspondiente a fin de que se inscriba en el expediente judicial la declaración de nulidad de la condena, en especial en el archivo del Tribunal Militar Territorial IV da Coruña, en el que consta la causa sumarísima. O que significa que o historial del queda totalmente limpo. Exactamente, que aí figure que esa causa é nula. Despois, que se expida testimonio desta resolución a efectos de inscripción de defunción en el registro civil. Es decir, que donde pon pasado fusilado por las armas ou pasado por las armas, pues que figure que foi asesinado. Entendo. Tamén salienta a xuíza algo, Carmen, que tes contado ti aquí, non? As consecuencias que o encarceramento posterior ao asesinato causou non só nel, senón na súa familia, na súa muller, que quedou desamparada con 6 nenos pequenos, non? Sí, eso tamén o pon, porque, bueno, aparte das declaracións que fixen na Fiscalía, pues o testimonio que foi no suizo, ¿no? De miña avoa que queda con 6 fillos, todos son menores de edad nese momento, ela, claro, non ten soldo, non traballa, non ten pensión, aínda encima, hasta o ano 46, ten unha declaración de embargo de benes, ¿no? Entonces, claro, aparte de o terror, as penurias económicas, aínda que daquela onde vivía o meu bisavó, que axudaba no que podía, e o terror que padeceron durante todos esos anos. Ademais deso, a miña avoa, pues claro, era irmá de José López Bouza, que era daquela presidenta da Diputación da Coruña, pero anteriormente xa tivera cargos, como xa dixemos, pues, gobernador civil en Ourense, en Lugo, unha persona moi comprometida e moi coñecida en Ferrol. E eso que hasta para a xente de dereitas lo tenían casi todo o mundo como unha gran persoa, pero bueno, a esa hora de os golpistas non les importaba para nada. Entón, claro, a miña avoa quedaba moi como de pasar dunha posición que, digamos, económicamente media, ¿no? De a burguesía, de vivienda no centro de Ferrol, unha vida feliz, con seus fillos, con un marido, preocupado dos estudios, lo de sempre, e de repente, dun día para outro, te ves así, que asesinan a teu home, que asesinan a tu único irmá, como que tiñan unha relación, o sea, moi estreita, porque ademais, claro, era o único tío en Ferrol aquí de meu pai e dos irmáns, ¿no? Porque meu avó era cántabro, entonces os demais vivían todos en Santander. Cando leches este auto, Carmen, en quen pensaches? En que pensaches e en quen? Pois, primeiro que pensei o meu pai. Claro. Porque, claro, o meu pai era o que tiña que, todos os fillos, ¿no? Pero, claro, o meu pai, pues, viviu hasta os 91 anos, viviu moitos anos que era a democracia, loitou por ela, cando estaba na dictadura, militou no Partido Comunista, na Comisións Obreiras, loitou por esa democracia, e que el pudiera ler isto como tamén o recoñecemento, ¿no? Que xa tive do Ministerio da Memoria Democrática. Primeiro que pensei no meu pai e, por suposto, no meu avó. Claro. Non só no meu avó, sino de todos que, como el, loitaron por la República. A anulación desta sentenza, como acabas de dicir, prodúcese apenas uns meses despois de que o goberno recoñecera como vítima do franquismo a Miguel Mendiguchía. En que medida é importante este recoñecemento, Carmen? A verdade é que o recoñecemento do Ministerio o fixe así de forma un pouco, bueno, como es cómodo online, eu vou facendo un poquinho, mañana outro poquinho, pero tampouco sin darle a verdade moita importancia. En cambio, cando vi por primeira vez que alguén firmado me ponía que a condena de meu avó, que había sido anulada porque o tribunal era ilexítimo. Claro, ver esas palabras y un tribunal que era ilegal y que te pongan que él fue asesinado y eso pues me alegró máis de o que pensaba, emocionoume.
o xuicio aún máis. Tamén pon eso, que se remita testimonio del auto a la Secretaría de Estado de Memoria Democrática a los efectos previstos, inclusión en el registro y censo estatal de víctimas. Esto preguntoume a fiscala se no xuizo se estaba de acordo con eso, lle di un consentimiento, dice que desde logo que sí. En caso tamén pon, pero en seu caso isto xa non se pode facer nada, que se declara el derecho a la digna sepultura y se remita testimonio del auto a la Secretaría del Estado de la Memoria Democrática o al organismo autonómico competente para los efectos previstos en artículos de la Lei de Memoria Democrática. O meu avó foi enterrado na fosa común, pero no cementerio de Canido, que xa non existe. Entonces, en este caso, eu non teño nada que facer. Pero outros familiares que ao mellor teñen en fosas comuns en outros lugares que sí existen e hai moitas fosas comuns, pois aí tamén poden eles intentar que a fosa sumen. Claro, vista esta sentenza e en vista tamén dese recoñecemento que te chegou tamén por correo por parte do Ministerio hai uns meses, senteste reparada, Carmen? Hombre, por una parte sí, siento algo de reparada. Digo algo porque non podo decir pleno por la tardanza, porque estamos no 2025. Entón penso tantos anos que se podía facer isto sinxelo, que non dá tanto traballo e que ademais o reconhecemento ya gubernamental é moi fácil de solicitar vía online e tal, e tanta xente que os fillos, non? Porque os netos, pois sí, loitamos por el e facemos o que podemos, pero claro, os fillos que pudieran vivir isto. Estamos ante unha decisión histórica que abre un fío de esperanza a centos de familias galegas que sufriron a represión franquista igual que a vosa. Que lle dirías a todas elas? Sí, mira, a todas as familias les diría varias cosas que para mí creo que son moi importantes, porque se está dicindo na prensa e nos medios moitas cosas que non son así. Xa me chamaron hoxe 3 familiares, onte outros máis. Bueno, pois aclaremos. Sí, entonces quero aclarar. Primeiro, que isto é un proceso, se queren ir ao proceso judicial que leva a Fiscalía de Memoria Democrática en todas as provincias de España. Cada provincia ten unha fase fiscal o fiscal de memoria democrática. Este é un proceso gratuito, non ten que levar abogado, non ten que levar procurador, e non ten que ir con ninguna asociación ni de memoria democrática ni de ningún tipo se non quere. Eu presentei a demanda, eu como neta. O sea, que calquera familiar, porque claro, pensan ao mellor, teño que levar abogado, me están chamando. Claro, non, é gratuito, non teñen por qué. Que logo cada un que faga o que queira, pero non é así. Entonces quero que quede constancia de eso claramente, que é un proceso gratuito e que todo familiar, neto, sobrinho, o sea, fillo, quedan moi poucos, pero se algún lle interesa, que é ir á Fiscalía da súa provincia, no caso da Coruña, a Fiscala está en Ferrol, en outros sitios pois non sei de onde está, pero a chegarse á Fiscalía e preguntar que teño que facer, os documentos que hai que aportar son sinxelos, e a Fiscalía lle dirá o que ten que facer, a declaración, e despois o xuízo, se quere testificar en o xuízo, testifica como fixe eu, pero se non quixeras testificar, tamén pode facelo. Pois nada, queda aclarado. Moitas grazas, Carmen, por estos consellos, por atendernos e, insisto, nos parabéns agora a celebralo e a respirar. Eso, a celebrarlo, a desconectar, que sen é hora, e a celebrarlo, tengo moitas celebracións pendentes. Sí, pois veña, un bico gordo, Carmen. Vale, grazas a ti, Nuria, por chamar.
Ese mesmo día, a titular do xulgado de instrucción número 3 de Ferrol anulaba condena a 6 anos de cárcere editada no 42 contra o oficial de telégrafos José Varela Cachaza tras interceptarlle un discurso escrito polo líder socialista Indalecio Prieto. José, que tiña 3 fillos pequenos, perdeu a liberdade, o traballo e pasaría 2 anos encerrado no castelo de San Felipe. Falamos xa cun dos seus fillos, con Pepe Varela. Moi boas. Hola, boas. Unha sentenza histórica moi agardada, supoño que satisfeitos, non? Sí, estamos satisfeitos. Solo nos queda unha pequena mágoa que meu pai non poida disfrutala, non? Si, é que iache preguntar en que ou en quen pensaches cando recibiches o auto, nel, non? Nos meus pais, claro, sí. Tanto no meu pai como na miña nai, que foron realmente os que sufrimoslo todos, pero bueno, eles en primeirísimo lugar, non? Realmente o caso concreto do noso pai, da nosa familia, non é máis que unha gota de auga en todo o tsunami da represión que seguiu o golpe militar. O que tamén pretendemos é que sirva un pouco de estímulo e de ánimo a tantas familias que sufriron a represión e que poidan, cando menos moralmente, rehabilitar a memoria que algúns, a maioría xa non están con nós, claro. Porque é a primeira vez, non, que os tribunais declaran que aquel proceso xudicial tan doloroso non foi xusto, que por tanto non había motivos para aquela condena que partiu a vosa vida e a vida do voso pai en dous, non? Un asunto no que pon o foco a xuíza, que lembra que quedastes desmarcados como rochos e que sufrichedes unha perda tanto da vosa calidade de vida social e persoal como emocional, non? Claro, naturalmente hai que decir, a vida que tuvo desde que saiu do castelo de San Felipe, que é onde cumpliu a condena, claro, variou moitísimo, porque ele era un funcionario dunha empresa pública do Estado, e pasou a quedar sin emprego, non só a quedar sin emprego, sino a estar nunha situación na que en moitos ámbitos que poderían ser axeitados a súa formación, non podía buscar emprego. Entonces el tuvo que procurar un traballo donde puido, donde o atopou. E non atopou outro máis que de peón nunha empresa portuaria de Ferrol, que era de Pisbe, que era un secadero de bacalao. Porque ese estigma perseguiuno toda a súa vida a hora de buscar un emprego, Pepe? Sí, en toda a vida. Por exemplo, incluso se estendeu, era moi aficionado á caza, pois non puido ter unha escopeta, claro, tiña yo, non podía ter armas, é dicir, non era solo cando viña Franco a Ferrol, por exemplo, pois ordenabanlle que se quedase na casa, que non saíse durante ese día que pasaba aquí Franco, non? Ou, en fin, unha serie de medidas que lle impedían buscar un traballo axeitado, non? Claro, e algo que vos acabou afectando tamén a toda a familia, non? Ti tes contado en algunha ocasión pois as necesidades que tiñades, pois cando un neno se poñía enfermo ou cando pasaba algo, sempre había que rascar moito no peto, non? Para poder sair adiante, non? Claro, moitísimo, porque eu poño un exemplo que eu son o maior de tres irmáns. Xa quedamos dous, o pequeno, o máis novo, Antón, morreu. Hai un parque público que leva o seu nome aquí, que foi un músico importante. Eu poño un exemplo das penurias que pasamos a familia, que é o seguinte: eu de bebé, de neno moi pequeno, de meses, caí enfermo con unha colite persistente, entonces o pediatra recomendou aos meus pais que non me dira, a miña nai, que non me dira leite
súa leite, vamos, o que non eu era lactante, pero claro, non podía tomar Leite materno. do peito da miña nai. E entonces tiña que comprar unha especie de unha leite en polvos, vamos. Leite de fórmula, que se di. Leite de fórmula, claro, maternizada, que chegaban aqueles, entre eu nací no 49, e foi nese ano cando ocorriu este feito. Bueno, pois esa leite, costaba exactamente o que gañaba meu pai en todo o mes. Entonces, claro, miña nai traballaba de noite, que tiña unha máquina de coser, cosía toda a noite, tiña meus pais, vamos, eu era moi, xa digo, un bebé, unha hortiña detrás da casa, onde había pois unhas galiñas, e foi do que foron tirando da axuda da veciña. Claro, porque hai persoas que pensan que pasou demasiado tempo, non? Pero é importante, non? Aínda que pasaron tantos anos, que se quede limpo o nome do voso pai neses documentos, non? Así é, decir, que sobre todo é importante que se construya unha memoria, primeiro, unha memoria compartida, senón non acabamos nunca. Que haxa unha memoria compartida, que haxa un acordo, un consenso sobre uns feitos que son desgraciadamente dramáticos, e que se asuma ese pasado como maneira de poder superalo. Non é certo eso de que si se revisa o pasado se abren feridas. E que son feridas que nunca pecharon. O franquismo non deixou que se pecharan feridas. De feito, ainda quedan milleiros de persoas nas cunetas, nas fosas comuns. Como se pode falar de reabrir feridas? Se non están pechadas, precisamente do que se trata é de pechalas. E se pechan con memoria, coa reparación, siquiera sea moral, como é este caso, non? Vos sentidesvos, despois de escoitar os argumentos da xuíza, sentidesvos reparados, por fin? Sí. O mal está feito, eso desgraciadamente non se pode remediar, porque é toda unha vida, pero nos sentimos reconfortados pola actitude, tanto teño que decir, desde o noso abogado Jesús Oporta hasta a fiscala Concepción Mayán, que foi extraordinaria a actitude que mostrou desde o primeirísimo momento, e da propia xuíza coa rapidez coa que editou o auto. É dicir, estamos moi satisfeitos co comportamento da xuíza. E eu animaría, se me permite, a todas aquelas familias que estén nunha situación semellante ou peor que a nosa, porque non teño ningunha dúbida de que se nas próximas eleccións ganan as dereitas, esta lei, así como todas as que teñen que ver coa defensa da muller, son as primeiras que serán derogadas. Entonces, que presenten, que inicien os trámites para a rehabilitación da memoria dos seus pais. Pois con esa mensaxe quedamos. Pepe Varela, moitas grazas e parabéns para ti e para a túa familia polo conseguido. Unha aperta. Moitas gracias. A ferida aberta no 36, un podcast de Nuria López. Nos xulgados de Elda, en Alacante, a familia do mozo de Silleda Teófilo del Valle a piques estivo de ver cumprido o seu soño, ver sentado ante un tribunal o exministro franquista Rodolfo Martín Villa e o policía que disparou contra este mozo de 20 anos en febreiro do 76 durante unha folga que paralizou o sector do calzado. A vista quedou aprazada ata febreiro do ano que ven por problemas de loxística. Jun Quiñonero pertence a CEACUA, a Coordinadora Estatal de Apoio á Querela Argentina. Que tal, Jun? Moi buenas, bienvenida. Hola, buenas tardes. Un aplazamiento por cuestiones técnicas, podríamos decir, ¿no? Bueno, sí, yo creo que buscando
pensábamos que iba a hacerse posible, pero han encontrado como esta excusa de logística y bueno, es una manera también para ellos de ganar tiempo. Pero lo importante, Jun, es que el proceso sigue adelante, ¿no? Y eso ya es mucho. Sí, tenemos la suerte desde el movimiento memorialista y desde CEACUA que llevamos pues ya 15 años haciendo hincapié en el aspecto de la justicia, no solamente de la memoria de las víctimas, sino también de señalar a los victimarios. No hay víctimas si no hay responsables, ¿no? Y nuestras leyes de memoria pues se habían olvidado un poco de este aspecto, y entonces haciendo hincapié también en este aspecto de la justicia, pues hemos conseguido llevar hasta el tribunal a Martín Villa como uno de los responsables de aquellos años vivo que estuvo relacionado, ¿no? en el caso del asesinato de Teófilo del Valle. Teófilo del Valle, además, en realidad sí que fue, su caso sí fue juzgado, pero fue juzgado por un tribunal militar en el que la familia no pudo ni intervenir, ni fue informada, ni tuvo derecho a ningún derecho, ni siquiera a ser reconocida como parte, ¿no? Después de tantos años de silencio y de impunidad, como tú dices, ¿cuáles son las expectativas que tenéis tanto vosotros como su familia? Pues imagínate, las expectativas por el momento hemos conseguido que tanto la Fiscalía como un tribunal, un juzgado local, ¿no? Se atrevan a avanzar, a investigar, por lo pronto investigar, porque no hay ninguna ley ni constitucional ni preconstitucional que imposibilite, que prohíba investigar un crimen. ¿Y por qué esa resistencia, Jun, aún de los tribunales de justicia, después de tantísimo tiempo? Bueno, eso tiene que ver con el pacto de silencio de la transición, que como vemos en el presente y en la celebración de los 50 años de la muerte de Franco, pues son todavía muy escasas las voces que hablan de 50 años de impunidad. Claro, es que hablamos de 50 años, no son solo 50 años, son ya 50 años, ¿no? Que es mucho tiempo, son 50 ¿no? años de la muerte de Franco, pero la represión fue desde, y más en el caso de Galicia más, porque en Alicante fue la última ciudad en caer. Tuvimos 3 años más de república, ¿no? Pero hay lugares en el Estado español que cayeron en manos del nacionalcatolicismo nada más dado el golpe militar, que me gusta señalarlo porque la Iglesia fue fundamental, y yo creo que es muy importante que se nombre, que se sepa, ¿no? que apuntaló la dictadura y que sigue sacando réditos de haberse convertido en una pieza básica del Estado, ¿no? Y que lo ha continuado siendo después. Hablabas de la resistencia, ¿no?, de los tribunales de justicia a dar un paso adelante, y es que los antecedentes no son buenos, ¿no? Se han interpuesto 115 querellas por crímenes contra la humanidad cometidos durante el franquismo y la transición, pero casi todas han sido desestimadas o archivadas, ¿no? Sí, efectivamente. Nuestras demandas ante los tribunales, las querellas, la contestación es que o ha prescrito o se amparan en la ley de amnistía. Y nosotros decimos, la ley de amnistía, por una parte, es una ley anterior a la Constitución. A estas alturas podría ser revisada y cuestionada, podría ser derogada, y en cualquier caso podría ser hasta modificada. Y en cualquier caso la ley de amnistía no dice nada respecto a impedir la investigación de los hechos, ¿no? Cuando se presenta una demanda por un delito de lesa humanidad o un crimen de genocidio, ¿no? Y este es el caso, y es también el hecho de que la última ley de memoria democrática sí que posibilita, sí que crea, aunque hace poca mención en realidad a la justicia, pero sí habla de una justicia, de una fiscalía para una justicia voluntaria, y esa fiscalía que se ha creado y que hay un fiscal en cada provincia de memoria democrática,
bueno, sí que posibilita la investigación, sí que ampara la investigación. Y ahí estamos, ¿no? Yo creo que tratando con los pocos recursos que el Estado ha dado a las víctimas del franquismo, pues estamos tratando de entrar por esa grieta para hacerla más grande, ¿no? Pero ¿a qué tienen miedo, Jun? Pues tienen miedo en realidad a romper ese pacto de silencio que hizo posible que buena parte del aparato del franquismo continuara vivito y coleando sin que, como ha habido en otras democracias, en Argentina, bueno, en la misma Alemania, ¿no? En otros lugares, en Chile, ¿no? Que ha habido una respuesta del Estado repudiando y condenando a los responsables y los considerados criminales, ¿no? de los golpes militares, pues claro, todo el aparato franquista quedó intacto, el militar, el judicial, el policial, casi el académico, ¿no? Y no ha habido ningún... Los propios franquistas consiguieron, mientras estábamos en la calle luchando por el derecho, por la amnistía, ¿no? La gente gritaba amnistía, aprobaron, y esto fue un pacto de los políticos del Parlamento, se dejaron ganar esta batalla, porque consiguieron que la ley de amnistía, ellos mismos, o sea, el aparato franquista, los responsables franquistas, se amnistiaran a sí mismos, de manera que, bueno, ha pasado 50 años. Es tiempo, ¿no?, de llamar a las cosas por su nombre y de modificar la ley. De momento, Martín Villa pues se ha librado, ¿no?, de dar la cara por el crimen de Teófilo del Valle. Si te parece, ¿podemos recordar un poco en qué circunstancias se produjo la muerte de este chico de 20 años, sí, ¿no?, en el año 76? Teófilo del Valle era un joven trabajador, tenía 20 años, era de Silleda, por cierto, de una familia gallega que había emigrado a Alicante, y él era un trabajador en una empresa que estaba fabricando bolsos. El día anterior de la muerte de Teófilo hubiera una convocatoria muy grande al salir de las fábricas, a la hora del cierre de las fábricas, todos se dirigieran a la asamblea, varios miles de trabajadores, y la policía llegaron como refuerzos de policías desde Alicante y desde otros puntos, como para disuadir de que se concentraran. La gente se concentró, eso fue el día antes, fueron desde la manifestación hacia Petrel, y allí en Petrel les estaban esperando. Hubo una represión muy, muy grande, quedó mucha gente herida. Fue una manera también de amedrentar a la gente, no solamente a los que estaban movilizados, que para en aquellas fechas era una movilización muy, muy llamativa, ¿no?, muy importante. Claro. Y al día siguiente, una vez que despejaron y que esa primera manifestación, al día siguiente volvió a haber una concentración, volvió a haber una persecución de la gente, y cuando ya la policía se iba, Teófilo del Valle, con otros colegas, amigos que ya iban como de vuelta a casa, de retirada, se encontraron con el autobús de los grises, que ya iba de vuelta, y habían disuelto las asambleas, ¿no? Entonces se encontraron con estos jóvenes que ellos mismos dijeron que les habían lanzado piedras al autobús. No sabemos si fueron piedras o no, esto no está comprobado porque estaban en la calle, no sabemos si había piedras en la calle, ¿no? Pero entonces pararon el autobús y desde la calle ya, y armados, empezaron a perseguir a este grupo de jóvenes. Los jóvenes consiguieron escapar, pero uno de ellos persiguió a Teófilo del Valle, le dio el alto, y
disparó. Bueno, hubo más tiros porque otros policías parece que también dispararon en alguna de las calles por las que iban huyendo los demás, pero hubo uno que en este caso fue el que disparó hasta 6 veces a Teófilo del Valle, que iba corriendo, o sea, que le disparó de espaldas y hasta matarlo, ¿no? Teófilo quedó tendido en la calle y tenemos toda la información de lo que ocurrió porque en aquel momento un juez de instrucción de Elda intervino y recogió toda la investigación, todas las pruebas, dónde estaban las balas, cuál era la situación de Teófilo del Valle, porque en realidad en aquel momento lo que ocurrió es que todas las pruebas desaparecieron para la gente, pues no había medios libres, no había, eran versiones, se empezó a decir que había sido, en realidad Teófilo del Valle era un joven con problemas, trataron también de decir de él de desprestigiarlo, que era un joven y estaba metido en el asunto de drogas, bueno, toda una nube de mentiras, ¿no? Y sin posibilidad de confirmar la información, salvo lo que hizo el juez de instructor, que después de la investigación, porque en este último año, el año anterior, hubo mi compañero Manuel de Juan, visitó a este juez, hizo una investigación al detalle y consiguió reunir también el propio expediente al que pudimos tener acceso gracias al permiso de la propia familia de Teófilo, que nos autorizó a consultar el expediente judicial, con lo cual ahí pudimos ver lo que no se sabía antes, ¿no? Con todo este material veremos si en febrero hay suerte y por fin se hace justicia, Jon. Sí, yo creo que sí. Yo creo que, vamos a ver, que sabemos que somos un pequeño David, ¿no? Sí. Pero bueno, ahí gracias a los pequeños Davides hay grandes cambios en el mundo, ¿no? Y la lucha por la justicia merece la pena restituir la dignidad y la memoria y la justicia a la familia de Teófilo y a todos los luchadores y las luchadoras antifranquistas. Claro que sí, Jon. Pues muchísimas gracias y mucha suerte. Un abrazo. Bueno, muchas gracias a ti. ...50 anos despois da morte de Franco segue habendo moitas dificultades para xulgar os responsables dos crimes do franquismo. Quedan aínda moitos capítulos por escribir, como a localización dos centos de galegos vítimas da represión que seguen aínda baixo terra nas 106 fosas comuns que están espalladas por toda a xeografía galega. Hai uns días aparecían en Luou 4 corpos. Crese que pertencen a Manuela Grasar Cajaraville, Ricardo Fernández Carlés, Vicente López Novo e Florentino Palacios Menéndez, 4 guerrilleiros antifranquistas pertencentes á agrupación de Benigno Andrade, Foucellas, que foran abatidos nun enfrontamento armado coa Garda Civil o 19 de maio de 1948. Dos traballos de sumación encargouse o Grupo Istagra da Universidade de Santiago. Conversamos sobre este e outros asuntos co decano da Facultade de Historia, Antonio Míguez Macho. Que tal, Antonio? Moi boas. Benvido á Ferida Berta no 36. Pois moi boas, moitas gracias polo convite, por estar con vos. Hai case 90 anos, non, do estourido do golpe. Seguen aparecendo, Antonio, moitos datos novos que nos axudan a reconstruir o ocorrido e algúns deles obtéñense das exhumacións de fosas, non? Entre outras cousas. A Universidade de Santiago uniuse a estas tarefas de investigación hai xa uns anos a través dese plan cuatrienal de fosas do Ministerio. A primeira fase concluíu hai algo máis dun mes. Que balance podemos facer desta primeira fase? Pois mira, o certo é que neste momento estamos xustamente co que sería o comezo da segunda dos períodos de 4 anos, porque o plan tivemos a sorte de que se puido renovar e entón o que estamos facendo un pouco balance do que foron os primeiros 4 anos. De feito, estamos preparando unha publicación recollendo un pouquiño o que é pois a análise
primeiro do que foron todas as intervencións que se fixeron, tamén xa polo miúdo dos resultados que obtivemos. O balance, teño que dicir, así en xeral e por ser conciso, que foi, entendo que moi positivo. Moi positivo porque, por un lado, nos permitiu atender o que é unha demanda existente dentro do punto de vista social, público, das propias familias, non? Que ao final este proxecto ten que ver con iso, pero tamén moi positivo porque nos permitiu avanzar, como dicías ti, no coñecemento, no mellor coñecemento de todo o que xirou arredor da violencia e das formas que adoptou tras o golpe de 1936. Non sei se temos unha cifra de cantos restos se conseguiron exhumar e identificar ou é algo pronto mellor para dar eses datos. A ver, é un pouco pronto, e non é porque eu queira escapar da cuestión, senón porque pode ser un tema bastante enganoso. De feito, houve agora, e estivo, digamos, en medios e tal, unha certa polémica arredor disto, non? A nivel de todo o Estado, a nivel español, porque, bueno, saíron os datos do balance de actuacións dos primeiros 4 anos e entre o que é o volume de intervencións, o volume de restos que son recuperados ou polo menos localizados e o número de identificacións positivas que se realizan, pois hai un gran desnivel. É dicir, as identificacións son porcentualmente poucas. Moi pequenas, pero, sí. Claro, son moi pequenas, claro, pero é que temos que entender que esta cuestión ten unhas motivacións, en primeiro lugar, de tipo técnico, é dicir, realizar unha identificación sobre uns restos humanos que estiveron expostos durante, pois estamos falando, o mellor 9 décadas, non, a unhas condicións ás veces moi difíciles, non, incluso no caso galego, polas propias características do noso solo, pois extraordinariamente difíciles, fan que as identificacións sexan moi complicadas. Tamén porque o proceso de identificación, canto máis tempo pasa e os descendentes son máis lonxanos, faise tamén máis complicado dentro do punto de vista da identificación xenética. Isto poden explicar moito mellor as persoas que traballan con nós dentro do equipo nese ámbito. Entón, eso xa é unha dificultade técnica, pero é que logo tamén hai unha dificultade que ven dada pola propia natureza do que foi o proceso violento e de como foron, de alguna maneira, enterradas as vítimas. É dicir, para que nos entendamos, nós o que estamos comprobando a partir de todo o traballo que fixemos e que é algo que queríamos contar nesta publicación que, como che digo, estamos preparando, é que os propios verdugos, os perpetradores, non tiñan interese en que realmente fose sencillo, que fose algo fácil poder desenterrar e identificar as vítimas. É dicir, había unha intención de ocultación, non? Claro, eso é un aspecto que estamos agora traballando, non? Que nós xa tiñamos algunha intuición a este respecto, non? E que nos fai recordar que estamos falando duns feitos de natureza criminal, de natureza violenta. É dicir, ademais de todas as cuestións político-históricas, ao final do que estamos falando é da historia dun crime, non? Estamos falando de asesinatos. E, polo tanto, eso ás veces que o esquecemos, non? Necesitamos traelo a primeiro plano para entender as dificultades que poden existir, non? A hora de alguna maneira, facer todo este traballo de identificacións. Conseguimos algunhas, por exemplo, foron moi significativas, como no caso de Celanova, tivemos a oportunidade de devolver algúns restos a familias. Estamos con outras que neste momento están aínda en laboratorio porque tardan bastante tempo en realizarse entre que se fai a intervención e a exhumación e esperamos ao mellor ter algún outro resultado positivo, pero claro, é certo que os datos sin explicalos pois poden levar a unha certa confusión. Confusión, non? Claro. Hai unhas semanas arrancou a segunda fase, non? En Asados e en Luou, polo que teño entendido, polo menos no caso de Luou, con resultados satisfactorios, non? Buscaban 4 guerrilleiros da agrupación de Foucellas, e que pasou? Pois mira, pois efectivamente, porque fíxate, aquí temos a cara e a cruz, non? Que é un pouco a realidade do que estivemos vivindo estes últimos 4 anos pasados. No caso de Asados, tiñamos moitas indicacións a nivel, sobre todo, de memoria, non? De que tiñamos unha localización exacta dos restos, etcétera,
e ao final o resultado non foi positivo. Isto xa nos pasou outras veces e aí é onde moitas veces pois atopamos esa cuestión da dificultade que temos para realmente dar cos restos despois de todo o que o período histórico e eses procesos un pouco que estivemos estudando de ocultación. E por outro lado, temos agora que está neste momento e que está sucedendo agora mesmo o caso de Luou, onde parece que os primeiros resultados que estamos obtendo sí que son positivos, non? É certo que tamén neste caso de Luou estamos tratando cunha violencia que aínda que está dentro do arco, digamos, temporal do que é dende o golpe ata o final da ditadura, fálanos dun tempo distinto. Estes que estamos buscando en Luou son os restos de, digamos, de guerrilleiros, de persoas que caeron abatidas no ano 1948. Entón, o contexto tamén histórico pode ser un pouco distinto e, nese sentido, creo que nos pode estar axudando a que puidéramos dar xa nesta primeiro intento, non, cos restos onde efectivamente estaban. Pero bueno, está aínda en curso, o sea que... Aínda poden pasar moitas cousas. Tamén quero ser cauteloso porque tendo en conta outras experiencias previas, pero bueno, as primeiras evidencias que están saindo, pues sí que son positivos. Claro, que pasa que queda aínda moitísimo traballo por facer, non? Están localizadas, creo, un total de 106 fosas en todo o territorio galego que aínda hai que investigar, non? E aí estará a universidade tamén para botar unha man. Vamos a ver, precisamente nos pediron hai pouco que lles fixéramos unha actualización do que sería este mapa de fosas, non? Entre outras razóns porque é necesario non ter, digamos, ese tipo de información tamén para que a hora de que se xestionen un pouco o que os programas de exhumacións a nivel do que é todo o conxunto do Estado, pois se fagan, digamos, os repartos e todo iso, non? Entón, claro, nesa actualización pois fomos incorporando algúns datos que tiñamos e precisándoos un pouco máis, efectivamente nos deu unha cifra algo por riba das 100 fosas. Claro, hai casos moi distintos, temos casos de fosas que xa nos mesmos vemos que vai ser moi difícil poder intervilas polas circunstancias nas que se atopan. Outras poden ser fosas que teñan unhas dimensións moito maiores, porque son fosas, por exemplo, que están asociadas aos cementerios das principais cidades, que, de alguma maneira, ese sí que sería un tipo de espazo onde nos gustaría intervir, porque creemos que pode ter tamén un impacto pois moi relevante, non? En todo caso, a cifra pois consideramos que é bastante significativa e efectivamente dá conta dun traballo que realmente pode ser un traballo non a curto prazo, sino a longo prazo. Nos sempre que teñamos oportunidade e poidamos, pois a nosa idea, evidentemente, é seguir profundizando nesta cuestión, aínda que sabendo que, efectivamente, o tempo, en moitos aspectos, xoga na nosa contra e que isto que preguntabas antes do tema das identificacións, pois claro, cada vez se convirte en máis complicado. Claro, ademais a USC recibiu hai un ano un proxecto moi, pero que moi ambicioso, que é a elaboración do Censo Estatal de Vítimas da Guerra Civil e o Franquismo a nivel de toda España, non? Que siga un pouco o camiño, Antonio, emprendido hai anos aquí con Nomes e Voces, non? Non sei como vai ese proxecto, se está xa moi avanzado, como van as cousas? Pois mira, ese proxecto está en este momento no seu primeiro ano, está realmente arrincando. Realmente, efectivamente, como ti recordabas, é un proxecto que en boa medida nos chegou a nós pois pola experiencia previa que tiñamos con Nomes e Voces e de alguma maneira o carácter pois exemplar, non, que tivo ese proxecto a nivel de moitos outros proxectos a nivel de España e incluso que exportamos a outros lugares, non? Nese sentido, pois o Ministerio, a través da Secretaría de Estado de Memoria Democrática, puxose en contacto con nós e encargounos ou preguntounos se queríamos aceptar este reto. Claro que digo reto, dixemos que sí, digo reto porque realmente o proxecto é un proxecto moi ambicioso, no sentido de que quere dar resposta a algo que está contemplado na Lei de Memoria Democrática do ano 2022 e que é a creación dun censo de carácter estatal de todas as vítimas
do que sería o franquismo, pero no franquismo realmente están falando dende o ano 1936, o sea, dende o momento do golpe ata os anos da transición, non? Entón, realmente, é un arco cronolóxico moi amplo, estamos falando dun espazo territorial que, digamos, sería o de todo o conxunto do territorio español e, polo tanto, é un proxecto realmente, como digo, moi ambicioso. Nos dixemos que sí, o que pasa é que planteamos que se tería que ser un proxecto que se fixera seguindo unhas lóxicas, unha pauta e unhas temporalidades. E o que propuxemos foi empezar nesta primeira fase, que é a que estamos agora desenvolvendo nun marco temporal de 2 anos, no que serían o período 1936-1939. E, a continuación, si isto vai ben, pois renovaríamos, digamos, outros 2 anos máis para continuar xa nos anos da posguerra. E iríamos así pois avanzando, porque creemos que a maneira, digamos, tamén metodolóxicamente de facer isto efectivo, non? Claro, supoño que sempre é difícil dar unha cifra, non? O que nos gusta tanto os xornalistas, porque hai aínda moitos corpos soterrados baixo terra, non? Pero en que horquilla nos movemos cando falamos de vítimas mortais encarcerados exiliados? Había unha cifra aí feita pública en Nomes e Voces, non sei se actualizou ou aínda é válida esa cifra. Bueno, a cifra que temos nos en Nomes e Voces é unha cifra moi fiable, porque efectivamente nos fixemos un traballo de investigación que creo que metodolóxicamente foi moi riguroso e utilizamos realmente pois todo tipo de fontes e recursos para poder completala. Eso non quere dicir que o proxecto que ten xa pois bastantes anos, porque se iniciou no ano 2006 e digamos que a día de hoxe aínda esa base pois se vai actualizando cando nos chega pois algunha información, etc. Pero a cifra no caso galego, que está alrededor das 4.700 vítimas mortais entre os anos 36 e 39, está bastante contrastada. O certo é que despois habería que incorporar, neste caso galego, non, as vítimas, como dicíamos antes co caso da intervención en Luou que estamos facendo, as vítimas dos anos 40 e incluso xa as vítimas do conxunto da ditadura franquista. Posiblemente, en termos numéricos, non estemos falando dun volume tan elevado, posiblemente non, seguro, tan elevado como o ano 36-39, pero a cifra total podería incrementarse. No caso do conxunto do territorio español, hai moitas estimacións feitas nos últimos anos que fan basicamente unha agregación do que son estudos de carácter pois máis territorial, máis local, e fálanos dunha cifra que xira alrededor das 150.000 vítimas mortais entre os anos 1936 e 1945. Sobre todo, a inmensa maioría serían entre o ano 36 e o ano 42. Eso sería, digamos, o volume numérico desas 150.000 vítimas. A eso habería que sumar tamén, no caso español, pois o que serían as vítimas todas estas do período, digamos, da guerrilla, da resistencia armada, sobre todo os anos 40, primeiros 50, e logo xa as vítimas da conflictividade, digamos, de carácter social, político, pois nos anos 60 e 70, non? Entón, bueno, quero dicir, faltanos de alguma maneira ter un debuxo global e, sobre todo, a maiores do que a propia cifra, o que nos faltaría sería que, como aquí no caso galego, na base de Nomes e Voces, temos tamén unha breve ficha identificativa de quen eran estas persoas, non? Uns datos mínimos, non? Sobre a súa orixe, sobre a súa profesión, idade, pois ás veces tamén se tiñan a súa militancia política ou os cargos que exercían, algún tipo de dato identificativo e tamén do proceso violento. Isto co proxecto do censo estatal, que lle chamamos o proxecto CENOMI, o Censo Estatal de Vítimas do Franquismo, pois queríamos facelo tamén, construir, digamos, detrás de cada número, digamos, unha
identidade, non? E tamén nos axudaría a coñecer un pouco como foi a represión, sobre todo neses primeiros anos, non? Os investigadores nos seus estudos falan dunha violencia extrema, sobre todo aquí en Galicia, que non houbo fronte de guerra, non? Unha violencia moi planificada, moi institucionalizada. Algúns falan abertamente de xenocidio. Bueno, vamos a ver, efectivamente, si nos de feito xa hai moitos anos que deixamos de utilizar, sobre todo para o período 1936, primeiros anos 40, a propia palabra, o propio término de represión, porque é un termo que realmente non dá conta do carácter masivo e sistemático da violencia, non? Entón, efectivamente, pois falamos de prácticas de carácter xenocida, masacres, exterminio, porque realmente estamos falando dunha violencia que excedeu o que son os cánones, digamos, tanto da violencia que existía anteriormente ou das formas de conflictividade anteriores, como tamén de formas de violencia que existiron en períodos posteriores, que quizás se axustan mellor a esa idea de represión estatal ou represión dictatorial. O que sucedeu entre os anos 36 e 42, o que tivo de particular é que foi unha violencia da que estamos falando nós, que sucedeu lonxe do que a fronte de guerra, é dicir, non foi unha violencia como ás veces se dido, dunha maneira excesivamente lixeira, a violencia da guerra, non? A violencia da guerra foi a violencia dos combates, foi a violencia dos bombardeos, foi outra. Aquí estamos falando dunha violencia que se dirixiu esencialmente contra persoas non combatentes, non? E que precisamente ese carácter que tivo faina semellante a outras formas de violencia que despois vamos a ver no conxunto europeo e no conxunto global e que por desgracia caracterizan o que é eses estilos de violencia masiva do século XX. Nos sempre intentamos poñer o acento nisto, non, para explicar a magnitude e as dimensións que de alguna maneira tivo o que pasou aquí, non? Esa extrema violencia puido ser un dos factores que fixo que o franquismo resistira durante tanto tempo e ese descabezamento, sobre todo dos grandes líderes políticos e sindicais, moitos deles morreron, outros encarcerados e outros tiveron que exiliarse. Ese poido ser os motivos de que se prolongara tantísimos anos? Posiblemente sexa un dos motivos, non o único, porque despois o propio franquismo se encargou, como fan pois todos os réximes que teñen, digamos, unha vontade de duración, de gañar outras formas de legitimidade e de consenso, non? A partir de certas políticas de carácter público, digamos, que exerce, pero é indudable, e para o propio franquismo foi sempre así, que esta violencia de orixe, non, esta violencia inicial, ten un carácter fundador e fundamental. En primeiro lugar, porque non hai que olvidar que todo o proceso empeza cun golpe de Estado. A nós nos gusta moito falar do golpe de Estado e da violencia golpista, porque unha das cuestións que se encargou de facer o franquismo foi de intentar, de alguna maneira, distorsionar esta idea, a idea da súa ilegitimidade, non? Ilegitimidade de orixe. E iso está precisamente amparado nese golpe de Estado, un golpe de Estado contra a legalidade, o orde constituído, e é o que explica a necesidade desa enorme violencia. O franquismo vai xurdir dun golpe de Estado que para facerse, digamos, co poder, vai ter que matar precisamente a quen estaba exercendo ese poder, non? Entón, iso é o que convirte a toda esa violencia que vai ter un carácter capilar, non? Porque a sectores moi amplos da sociedade, non? Dende, efectivamente, como dicías, digamos, os grupos dirixentes a nivel político, a nivel intelectual, ata tamén chegar, en moitos casos, a persoas da base que tiñan, de alguna maneira, influencia ou tiñan algún tipo de poder, non ao mellor a nivel político, pero si tiñan poder nas súas parroquias, nos seus lugares inmediatos, pois porque eran persoas recoñecidas, non? Entón, nese sentido, a violencia, claro, tivo un carácter fundacional que permitiu, de alguna maneira, construir sobre ese cimento o que foi despois
toda a estrutura de poder do franquismo. Non? Unha violencia que se prolongou ata o final. O ditador optou por morrer matando. Estamos estes días conmemorando os 50 anos da morte de Franco e as vítimas levan anos pedindo verdade, xustiza e reparación, pero deixou a transición débedas pendentes con elas? Bueno, eu creo que sí. Eu penso que sí, e ademais o motivo fundamental está en que os principais protagonistas da violencia realmente non son as vítimas, son os que exercen o papel de perpetradores, de verdugos. E non hai que esquecer que no ano 1936 os que acabaron triunfando foron precisamente eses verdugos e eses perpetradores e estiveron xestionando durante 4 décadas o que foi o poder nun sentido extenso, o poder dictatorial, pero tamén o poder sobre a memoria e sobre o que se podía ou non se podía recordar do que pasou, non? Isto é moi importante para entender como se produciu a transición, penso eu, non? Porque, ao final, o que atopamos na transición é un proceso no cal acabamos aceptando, de alguma maneira, un concepto de reconciliación que está construído precisamente por aqueles que máis interesados estiveron en que non se falara de toda esta violencia fundacional e de toda esta violencia que acompañou o franquismo. Como consecuencia diso, evidentemente, as vítimas quedaron, eu creo que moi desamparadas no proceso transicional. É dicir, que non foi tan modélica como nos venderon a transición. Bueno, eso levamos moito tempo dende o punto de vista do que a investigación histórica, xa non entro en tamén outros cuestionamentos que se teñen feito dende posicións políticas e dende posicións, digamos, de militancia. Eu estou falando xa a nivel, neste caso, da propia investigación histórica. Levamos moitos anos traballando sobre o carácter que tivo a transición, un carácter profundamente controvertido e un carácter, dende logo, que eu non utilizaría en ningún caso a palabra modélica, salvo nun sentido negativo. Foi modélica en moitos outros casos para amparar, de alguma maneira, leis de punto final, amparar ou non utilizar os mecanismos de xustiza, de verdade e de reparación, quer dizer, noutros casos se utilizou como amparo o modelo transicional español, pero non precisamente en un sentido, diríamos, en termos democráticos, positivo, non? Eu creo que esa lectura, digamos, da transición é unha lectura que, como digo, levamos moitos anos facendo, non? Que, en todo caso, o que pon o acento non é tanto na cuestión de criticar, digamos, as persoas que nese momento puideron ser protagonistas das negociacións ou dos distintos pasos que se deron, sino en explicar o contexto en que se produciu, que está moi lonxe dun relato, eu creo que en algúns aspectos moi edulcorado, non? Xa. E despois temos outra asignatura pendente, conseguir transmitir ás novas xeracións que o que significa vivir nunha ditadura, e temos sobre a mesa eses estudos que revelan o interese que amosan algúns mozos por esos posicionamentos extremistas. Despois están eses ataques que teñen sufrido colegas nas propias universidades, nos seus despachos, non? De grupos de ultradereita. Non sei, bueno, se aquí se perciben tamén esas actitudes nas aulas e cales son os retos como educadores. Bueno, eu penso que, sobre todo polo que a nos están transmitindo distintos colegas a nivel do que o ensino secundario, fundamentalmente, xente que pasou polas nosas aulas e que ás veces nos ten chamado para que nos vayamos tamén facer algunha actividade nos institutos, dar algunha charla, levar algunha exposición. O que nos teñen transmitido é que efectivamente isto está sucedendo, que están atopando, cando menos eu diría, a palabra sería unha banalización, non? Sí. Do que é todo o que se asocia, digamos, a simboloxía e as propias lóxicas do que é a ditadura franquista. Bueno, eu creo que aquí hai un traballo realmente moi complicado porque estamos nun contexto a nivel político e social que claramente está auspiciando por unhas posicións moi reaccionarias. Xa non é un problema exclusivamente galego ou español, sino que estamos percibindo que é un problema a nivel global, que ademais construe como nun mesmo paquete
un negacionismo de múltiples cuestións, negacionismo do cambio climático, posturas claramente antifeministas, posicións que teñen que ver con a banalización do fascismo e do nazismo, posturas directamente xenófobas ou racistas, non van todas como nun mesmo pack. E eu creo que, non é por levar a auga ao meu rego, pero eu creo que o que pon de manifesto xustamente é a importancia do estudo e do coñecemento da historia, porque ao final non é tanto unha cuestión de que a historia nos a estudamos como algúns din, non ás veces por aquelo de non repetila, non é tanto iso, como que necesitamos coñecer a historia para comprender mellor o presente que estamos vivindo, non? E sobre todo para non aceptar determinados discursos dunha maneira simplista, non? Entón, bueno, nos nese sentido, o traballo que estamos facendo, como digo, é intentar que todo o que nos producimos a nivel de investigación, pues cada vez máis poida chegar a outros públicos, non? Empezando, por suposto, polo ensino secundario, non? Pois con esa mensaxe que damos, Antonio Míguez Macho, grazas pola conversa e por aceptar o convite da Ferida Aberta no 36. Foi un placer. Nada, grazas a ti e nada, precisamente tamén animarte porque o que estás facendo ti con este traballo, con este podcast, con este blog, pues tamén vai un pouco nesta mesma dirección, non? Que é, de alguma maneira, intentar chegar co que son contidos históricos e contidos históricos de calidade, pois a todos os públicos, e eso creo que é moi importante. Pois moitas, parabéns. Moitas grazas, seguiremos traballando atacando que irades. Grazas, Antonio, unha aperta. Nada, veña, que vaya todo moi ben, grazas. Adeus. Nesta etapa interminable que foron eses 39 anos de guerra e ditadura franquista, houbo tamén momentos delicados, como un intento de invasión por parte dos aliados a través de Galicia que a piques estivo de ter cambiado o ritmo da historia aquel outono de 1943. Investigou no fondo o catedrático de Historia Contemporánea da USC, Emilio Grandío, e desvelouno no seu último traballo colectivo La España espiada. Emilio Grandío, que tal? Moi boas. Benvido de novo a Ferida Aberta no 36. Hola, boas. No libro emprega un símil que é moi gráfico, non? Para facermos unha idea do alcance desta operación que se estaba deseñando. Di que Galicia puido ser Normandía. Sí, Galicia, bueno, o traballo é un traballo conxunto de varios autores, profesores de todas as universidades españolas, non só de Carlos Píriz e máis meu, non? Eu, a parte da coordinación e isto, bueno, traballo basicamente enfoco o traballo basicamente sobre a Galicia, non? Galicia é unha gran descoñecida no ámbito da Segunda Guerra Mundial, entre outras cousas porque non está no foco, non? Pero, sin embargo, tivo unha importancia estratégica moi relevante, non só na perspectiva das materias primas, de minerais, da cuestión do, digamos, do tráfico, non? Aéreo, naval, da proximidade da liña fronteiriza con Portugal, senón tamén por cuestións puramente de inteligencia, é dicir, de cuestións de inteligencia de que, sí, Galicia puido ser unha Normandía. A invasión por parte dos aliados para acabar definitivamente cos fascismos europeos, nomeadamente co ese, puido ter lugar no norte das provincias de Lugo e da Coruña a partir de aí. E daban unha data en concreta, non? O 8 de outubro de 1943. Por que nese momento? Bueno, é un momento ese outubro non tanto porque sexa outubro, senón porque en agosto teñen lugar, digamos, o culmen de todo un proceso de presión cara a Franco, non? En agosto de 1943. Presión política por parte dos propios procuradores pedindo que se vaya do poder, incluso o propio Duque de Alba, non? Presión incluso por parte dos seus compañeiros de armas, non? Dos xenerais, non? Que hai outras investigacións que evidentemente comproban o feito das conversacións cos aliados, incluso sobornos por parte dos aliados para botar a Franco do poder, non? Presión incluso militar, por decir un caso en concreto, unha bomba sen carga, é dicir, un misil
deixado na propia xuvia, non? No verán de 1943 por parte de avións británicos, non? Ou, por exemplo, o estoupido do polvorín de Ferrol, non? Hai que darse conta que nese verán Franco estaba a Meirás, quero dicir, estamos falando de Ferrol, que estamos falando por vía marítima, e o 20 de agosto, en agosto teñe lugar, ademais, dos cuestións fundamentais. Por un lado, a conferencia de Quebec entre os Estados Unidos e Gran Bretaña, ainda non está Rusia, pero no que falan textualmente dunha maneira moi explícita de quitar a Franco do poder, ¿no? De cambiar a dirección da ditadura en España, ¿no? E por outro lado, porque en agosto, 20 de agosto, ten lugar a esa visita urxente do embaixador británico en Meirás, na que lle comenta, lle fai este ultimátum, non por parte das Nacións Unidas daquela, non? Gran Bretaña e Estados Unidos, para que deixara o poder, non? E cal foi a resposta de Franco despois de todos estes episodios? A resposta de Franco é unha resposta moi clásica da súa executoria política. É deixar manexar os tempos, non? Deixar facer. A resposta a testemunha do propio Samuel Hoare cando se entrevista con Franco en Meirás é de absoluta incredulidade, non? Ante o que lle está dicindo, dunhas maneiras diplomáticas, evidentemente, pero o que lle está dicindo, non? De toda a presión que supón os aliados fronte a Europa para quitarlo do poder, e, sin embargo, el lle conta que tal está o tempo e que ben está a caza, non? Quero decir que bueno, unha absoluta deixar pasar, non? E manexar os tempos, non? A verdade é que os diplomáticos en xeral, cando menos os que teño estudados, quedan absolutamente pampos, non? Ante reaccións de Francisco Franco, non? Sí. Bueno, foi deixar facer, non? Deixar facer, manexar os tempos de determinada maneira. Bueno, a chegada ao embaixador vaise cara a Londres e vaise sen data de retorno. Por iso comento que non é tanto que esa data fora, digamos, predestinada, senón que é unha especie de presión, non? Tamén dende esa perspectiva de se Franco move ficha, non? E, bueno, ao final mover a ficha dunha maneira, non temos todas a documentación sobre iso, pero dende logo polas súas accións podemos decir que tanto Gran Bretaña como os aliados en conxunto, como Francisco Franco e a ditadura, digamos que chegaron a unha especie de acordo tácito, non? Polo cal bueno, pues tentarían, digamos, virar, non, a situación. Viran a situación cara aos aliados, pero de maneira moi lenta. Prácticamente lles levará todo o ano de 1944, non? Non é unha resposta rápida, non, como adoita pasar, non, co caso de Franco, non? No libro dá detalles de como se acometería ese proxecto de invasión. A pregunta é era unha invasión real ou era máis ben só, como dicía antes, unha manobra de presión, de intimidación sobre o ditador? Había intención real de entrar en Galicia? É unha pregunta que me fan constantemente. Eu teño, ao principio, esta noticia me aparecía por unha fonte, pero pouco a pouco vas collendo de arquivos distintos e me aparecen por 4 ou 5 fontes, non? De maneira distinta. O que podo decir é que hai planificación de defensa por parte do Estado español, hai traslado de miles de militares ao norte das provincias de Lugo e A Coruña, que se fai precisamente por eses meses. Hai desembarco de material de guerra británico en Lisboa no verán de 1943. Hai, bueno, toda unha planificación de defensa de como levar adiante o que pensaba que era unha invasión de carácter aerotransportado, como se fora a Normandía, non sei en que escala, non? Supoño que bastante. En principio, con desplazamento de aeroplanos, desplazamento de paracaidistas para ocupar o terreo, apoio xa dunha federación de guerrillas, dunha guerrilla que está moi instalada entre bueno, como se sabe, non? Entre os montes de Asturias, León e Galicia, e que teñen adestramento militar británico dende ano 41. Quero decir, hai toda unha serie de cuestións que, bueno, non é froito dunha invención. Hai probas suficientes, xa digo, procedente de fontes moi distintas, non? E, de feito, esa operación espertou tamén bastante inquedanza en Portugal, non? Polas consecuencias que podería ter unha invasión aliada na Península Ibérica.
Sí, o que pasa que, a ver, aquí hai unha lógica que creo que temos que desbotar un pouco. A relación de Portugal, sempre se plantexa que a relación de Portugal e España respecto dos aliados da Segunda Guerra Mundial foi moi semellante, non? É dicir, esta lógica, digamos, mimética, non? De dúas dictaduras católicas que responden dunha maneira casi idéntica, non? Pois non é así, porque a verdade é que o aeroporto das Azores é utilizado, por exemplo, de maneira, entre comillas, secreta por parte dos aliados xa dende principios do ano 43, ou, por exemplo, que desembarquen material de guerra con desfiles, é dicir, isto non é nada en Lisboa no verán do 43, con desfiles por parte de todas as avenidas lisboetas. A relación dos portugueses cos aliados, dende logo a súa viraxe, digamos, cara a atender os aliados é moito antes que a de Franco, ao mellor 2 anos antes. Franco se ve absolutamente forzado a facer esa viraxe cando observa que a Alemania nazi xa non pode facer moito máis. Estaba falando de outono de 1944. Non é o mesmo que os primeiros meses do ano 43, non ten nada que ver, non? Portugal, sí. Portugal hai unha eterna cuestión, incluso dentro da historiografía portuguesa, da cuestión de que nestes anos casi unha creencia por parte desta historiografía en base á súa documentación de que España podía invadir Portugal. España co apoio do EXE, co apoio do Alemania nazi, fundamentalmente. Así aparece, ademais, enunciado nos arquivos británicos. Que pasa? Que cando un abre esa documentación, realmente o que atopamos non é tanto as posicións de defensa portuguesas frente a unha posible invasión alemana e española, senón ao revés. Nin Alemania nin España tiñan pensado, cando yo comentas os colegas portugueses, que eran asombrados tamén, non? Nin Alemania nin España, a altura do verán do 43, tiñan nin intención nin forzas para poder facer ese tipo de actividades, non? Entonces, ese tipo de accións, non? Entón, claro, realmente o que aparece nesa planificación nos arquivos británicos é precisamente a inversa. A posibilidade de invasión, tanto por parte de Galicia como por parte de Portugal, nunha especie de pinza da España da ditadura de Franco, da España franquista. Digamos que esa operación da que falábamos antes, esa posible invasión aliada, desde ter producido tería feito cambalear o réxime franquista. Podemos dicir que foi un dos momentos máis delicados da ditadura, polo menos neses primeiros instantes? A ver, para min eu creo que é o momento máis delicado no que Franco podía estar, digamos, temeroso de sair do poder. Ni tan siquiera no ano 45-46 a presión foi de tal calibre. O que sí é certo é que as pretensións dos aliados semellan máis quitar a Franco do poder que cambiar realmente un réximen dirixido por militares en España. É dicir, cambiar a un por outro. Cambiar un por outro por algúns candidatos que se barallan por aí, pero que son, digamos, moito máis, non diría controlables, pero polo menos máis negociables con Franco, que os deixa absolutamente incrédulos, non? En cada conversa que teñen e que non saben que vai facer. Entón, máis previsible, digamos. Non? Claro. Por un candidato máis previsible que militar, non necesariamente tiña por que ser un civil, nin dende logo, o retorno da República Democrática. Xa. A que temía máis o ditador? Unha invasión aliada ou unha traizón por parte dos seus? Boa pregunta. Eu creo que é unha traición. Eu creo que a lógica das invasións, sobre todo nos contextos bélicos, para os militares e militares de alta gradación, creo que forman parte do seu traballo. A traición é algo que non é asumido de ninguna maneira dentro dun ámbito militar. Más ben todo o contrario, non? Fidelidade, lealtade e compromiso ata o final, non? Persoal, ademais. Creo que posiblemente temera moito máis unha traición interna dende a perspectiva do que máis se podía temorizar, non? Que non unha profesión da guerra como é que teñes que defenderte frente a unha invasión, non? E houbo risco de traizón ao longo dos casi 40 anos de ditadura? Traición, eu creo que o réximen, a ditadura franquista sempre xogou con esa posibilidade, como creo que calquer réxime político, independentemente que sexa unha ditadura ou non. Digamos,
O enemigo interno é un enemigo moi pouco visible e, polo tanto, moi pouco ponderable, non? E, dende logo, nada previsible, non? Porque forma parte dos teus, non? Entón, eu creo que unha tradición é algo que, desde logo, as dictaduras teñen moi en consideración. Unha dictadura, un réxime democrático, un réxime de libertades, con dereitos, cunha serie de regulamentación, pero unha dictadura ou unha autocracia, a desconfianza forma parte do sistema. A sospeita permanente de todos e para todos forma parte do sistema, incluso dos teus. E ata que punto as movilizacións sociais e despois obreiras dos anos 70 fixeron dano ao réxime nunha España que parece que estaba empezando a cambiar, non? E que polo menos tiña ansias de liberdade. Ata que punto fixeron un pouco tamén tambalear os alicerces dese réxime que estaba tan asentado en España? Por suposto que sí, é dicir, a movilización social, o cambio de mentalidade de moita xente respecto da chegada do cambio dunha ditadura a unha democracia, ademais 40 anos, non, casi 4 décadas, non, é dicir, de mantemento de valores, non, de conductas, por suposto que foi decisivo en cambio de valores, etcétera, non? Pero tamén hai que decir que o réxime ten un dominio de tal calibre da información e dos servicios de información que ten ao redor sobre as súas sociedades, sobre a súa propia sociedade, non só sobre os enemigos e sobre a oposición, que é capaz de controlar e orientar en grande medida estes procesos sociais. A cuestión é que isto lle chamamos o que pasou neste país a partir do ano 75, 78, etc. Lle chamamos transición, non ruptura, pero transición significa, a veces o esquecemos, significan as dúas partes que transixen, a parte da oposición e a parte do poder. Ten que haber unha parte de acordo entre as dúas, xa digo, entre os dous polos, para que se dé un elemento intermedio suficientemente poderoso como para permitir iso, non? Entón, non é unha cuestión tampouco de decidir este debate ata certo punto, creo que maniqueo e que non nos leva a nada, non? De saber se a oposición foi máis forte que os propios procesos de transición da ditadura, non? Cara a democracia. Creo que eso non nos leva a nada, porque a transición ten que haber dos dous. En que medida isto pudo ser unha democracia dunha maneira ou doutra, eso é outra cuestión, é dicir, os regos os marcos por onde se vai desenvolvendo esta democracia, non? Pero realmente, decir, a ver, o que non podemos pensar é que a oposición por si soa podía votar abaixo a ditadura. Nin a ditadura por si soa podía levar adiante un proceso cara a democracia. O que me chama moito a atención, ou, bueno, al menos chamame moito a atención a min, a enorme violencia desatada neses anos da transición, sí, non? Morto xa o ditador, continuou a ditadura e de que maneira? Violencia ata o punto de que no ano 72, nos sucesos de Ferrol, estivo a piques de ser bombardeada por un barco de guerra. Quero decir, ata ese punto, é dicir, para sacar fora o control da cidade por parte do obreiro e a incapacidade da alcaldía de Ferrol naquel momento, do gobernador civil da provincia, por controlar o panorama, non? Quero decir, ata o punto de que eso era posible. Quero decir, a forza da dictadura, como se sabemos, morreu matando. A violencia forma parte estrutural da esencia do seu poder, non tanto senón da súa executoria de poder. Entonces eso, quero decir, eso forma parte disso. O proceso de transición cara a democracia aínda que a democracia evidentemente é todo o contrario, non a exercer a violencia de motivos políticos, senón que se basea no diálogo. O diálogo existiu evidentemente neses anos, pero a violencia tamén, porque levabas 4 décadas en que o poder era eso, coller a sartén polo mango e cando querías acollías e cando querías non, pero a capacidade de exercer a violencia sempre estivo aí, ata o último momento, xa digo, ata os fusilamentos últimos, non? Sí, vendo con perspectiva 50 anos despois da morte do ditador, foi o camiño da reconciliación e esa lei de amnistía a mellor pasarela para construir esa democracia que temos hoxe en día? Non o teño tan claro. A ver, reconciliación... a verba é un pouco complexa. Moi complexa, sí. Exacto. A lei de amnistía tamén é complexa para varias cuestións. Non o teño claro se non había outros opcións. O que sí
quero dicir, no sentido de que opcións podría haber, non? A ver, o que sí é certo é que nese proceso a ver, a morte de Franco non é a que leva inevitablemente a democracia. Hai que ter en conta que temos varios meses de goberno de Arias Navarro, non? Que non é máis que a continuidade, non? Quizás un poquinho, se queres, máis moderado e con tentativa de apertura, pero o goberno de Arias Navarro seguiu existindo, non? Ata que chegou o goberno Suárez xa se tivo que facer, se intentou facer de outra maneira porque por outro lado non iba. O da lei amnistía é unha cuestión que todo o mundo entendía que era absolutamente indispensable para levar adiante isto. Outra cousa é que non o fixera. Sí. E, dende logo, os gobernos respectivos tiñan moito medo, evidentemente, a aplicala, non? Sí. Quería engadir unha pregunta máis. Esta investigación da que estivemos falando un cachiño da España espiada foi posible despois de mergullarse en arquivos, supoño, en revisar papéis durante anos probablemente inaccesibles ata o de agora. Non sei se esa lei de segredos oficiais que acaba de aprobar o goberno permitiría acceder á información ata o de agora secreta que podería arroxar algo máis de luz sobre o acontecido. A ver, a lei de apertura a apertura do acceso aos arquivos para os investigadores é unha demanda longamente reiterada por parte dos profesionais de historia que somos nós. Longamente reiterada. É evidente que unha apertura de arquivos, de acceso, a maior capacidade de acceso a estes arquivos, nos suporía un avance na investigación. Tamén é certo que esta apertura de arquivos hai que ver como se verifica, en que grado, non? De que maneira e a que podería afectar ou non. É evidente que sería un avance, pero non necesariamente esa apertura de arquivos sería unha apertura total. Non ten por que selo, vale? Polo tanto, e sobre todo nestes temas que estamos a tratar, temas de información, temas de investigación, temas que, como ti ben dices, teñen un cuño arriba, non? Que pon secret, non? Bueno, pois, por natureza son opacas. Hai determinada información, eso nos pasa cando vamos ver outros arquivos modélicos, non? Ou polo menos dos millores, non? Para cadar este tipo de exteriores, non? Para cadar este tipo de información, e observamos que non toda a información se mostra. Porque hai determinada información que por determinadas circunstancias se considera que non ten que sair. Outra cuestión é o que pasa neste país, non? É o que pasa neste Estado, que ante a incapacidade ou a falta de inversión ou a falta de vontade política por amosar ese pasado dunha maneira rigurosa, por deixarnos traballar profesionalmente a boa parte dos que facemos isto, en vez diso, como non se o que se teria que facer sería investir cartos niso e tomarse con vontade política isto común, blindada, case como unha política blindada de arquivos, realmente faise pois, o apaño de pechar, non? Digamos, pechar o grifo da saída de documentación, non? Porque non se afronta de fronte unha situación que é absolutamente necesaria para construir futuro en clave democrática, que é a crítica do pasado. Crítica rigurosa, pero a crítica sobre o pasado, non? Pero para eso precisamos documentación. Se non temos a documentación, pois, ou a maior cantidad de documentación posible, é máis complicado, claro. Funcionamos en base a tópicos, claro. A que información de reservada que segue aínda sendo top secret lle gustaría acceder a Emilio Grandío? Non teño algunhas, pero, bueno... Pero non mo vai dicir. Non, a ver, sí que teño algunhas que poderían ser interesantes, pero tampouco non é unha cousa que me quito sono. Quero dicir que eu traballo con material que teño, e creo que xa bastante traballo. Se ten... non... A ver, os historiadores... creo, ou polo menos é a miña perspectiva, o que pretendemos é explicar os procesos do pasado dende a perspectiva do presente, non? Porque ya que temos, non podemos ter outra. Pero explicar os procesos do pasado non implica, eu necesitaría un documento que me diga isto, non? Esta é a labor dun detective, ou a labor dun abogado, ou a labor dun xurista, se queres. Pero para nós, os procesos que tentamos explicar non son a corto plazo, ni focalizados, sino explicar como funciona a humanidade, como funciona a sociedade, en contextos distintos do pasado,
é a maneira, se queres, máis inocente de poder analizar o noso presente. Pois nada, quizáis no vindeiro libro. Emilio Grandío, moitísimas grazas, un placer como sempre telo aquí, unha aperta. Nada, gracias a ti. E co gallo do ano Castelao queremos convidarvos a pasar por Allariz, onde segue aberta a exposición Vicente Risco, Daniel Castelao, Galicia como proxecto vital, que se pode ver na Fundación Vicente Risco. Falamos xa con Luis Martínez Risco, expresidente da Fundación e unha das persoas que estivo detrás da organización desta ambiciosa mostra. Que tal, Luis? Moi boas. Boas días. Unha exposición onde podemos ver case de todo, non? Debuxos, manuscritos, cartas, poemas gravados, materiais que nos permiten coñecer a fondo un pouco a capacidade creativa dos dous e o compromiso intelectual tanto de Risco como de Castelao, non? Sí, nos fondos que temos na Fundación Vicente Risco, aparte de moitos dibuxos de Castelao relacionados coa revista Nós, pois temos manuscritos, correspondencia, libros dedicados e decidimos que facer unha exposición. En principio pensábamos nunha exposición temporal, mas tendo en conta que ese material é propiedade da Fundación e que xa o tiñamos exposto nunha sala, o que decidimos, aproveitando que estábamos co proceso de musealización da Fundación, dedicar unha sala que va con permanente a tratar a relación entre Vicente Risco e Castelao. Dúas traxectorias vitais, a de Castelao e a de Risco, que confluíron, non? Durante a mocidade, nesa chamada xeración Nós, pero que, acabaron afastándose co paso do tempo. Gustaríame determe un poquinho nesa primeira etapa, non? Como entran en contacto os dous, que relación establecen naquel momento de Nós, das Irmandades, do seminario? Entran en contacto, penso que a través de Losada Dieguez, cando estivo en Pontevedra, a través das Irmandades da Fala, e a raíz desa relación prácticamente intelectual nace o que para min é un dos mellores proxectos que se realizan na Galiza do século XX, que por un lado é a revista Nós, con unha dimensión internacional, porque a revista Nós aparecía en bibliotecas alemanas, en bibliotecas de outros portuguesas, francesas, incluso a colaboración de autores como Teixeira de Pascuais, que é o que inaugura o seu poema Fala ao Sol, dedicado aos homens poetas galegos, inaugura o número 1 da revista Nós, pero tamén Phileas Lebesgue, Margot Sponer, é dicir, que hai toda unha serie de intelectuais estranxeiros que colaboran nun proxecto que o que pretende por a Galiza e a cultura galega en pé de igualdade co resto da cultura europea e internacional. E outro feito tamén o Seminario de Estudos Galegos, que eu creo que foi tamén un proxecto enorme para dar a coñecer unha Galiza que estaba desaparecendo. É dicir, eu creo que eles eran conscientes que a Galiza na que naceron iba a desaparecer polo proceso de urbanización e industrialización. Pasa que aí tivemos a desgraza dunha guerra que frenou todo e estancou ese desarrollo
que estaba vendo na década dos 20. Desde logo a traxectoria artística e creativa de ambos é indiscutible e irrepetible probablemente, non? E en paralelo tamén foron desenvolvendo un pouco o seu pensamento político, non? E aí é donde Risco no 18 durante esa primeira Asamblea Nacionalista fala da necesidade de dotar a Galicia de máis autonomía, non? Pero non unha autonomía só con finalidade política, non? Mas eu creo que Risco era consciente de que se non hai unha conciencia de ser país, de pertenecer a unha comunidade e de creer na túa potencialidade, na túa creatividade cultural, nos teus propios recursos económicos, na túa maneira de organizar a túa sociedade, dificilmente unha autonomía política permitiría, ou simplemente política, chegaría a ser pues, unha especie de descentralización. O que se necesitaba realmente non solamente unha descentralización política, sino que eso permitira desenvolver dende Galicia todos as potencialidades económicas, culturais, con acertos, con fracasos, pero facelo dende aquí, non que nos viñera imposto dende fora. O que el chamaba desenvolver a civilización galega, non? Un pouco, non? Exactamente, dar ese paso de levar a nosa cultura a grado de civilización. Sí, no 31, pues bueno, fundan o Partido Galeguista que buscaban unir un pouco a todos os nacionalistas galegos e Risco representaba esa corrente máis conservadora, máis tradicionalista e profundamente católica, non? Centrada na cultura e na tradición. E empezan xa a xurdir algún tipo de discrepancias, non? Ante a reticencia del de pactar coa esquerda, non? Sí, vamos ver, eu non sei exactamente, non me atrevo a facer unha afirmación de pactar coa esquerda, que en parte sí, sino de pactar con unha esquerda española. Este debate houbo aí 10 anos atrás aquí en Galicia, cando hai un sector que se marcha do bloque para pactar con Podemos, etcétera, etcétera. Porque Risco, sendo un anticomunista, dice que prefiere un partido comunista galego que un partido de dereitas español. Entonces, decir, si hai esa cuestión dereita-esquerda, por simplificar o debate, pero eu creo que quedarnos solamente en eso e non abordar totalmente a problemática, porque ese mesmo debate tiveron outras forzas nacionalistas no Estado español. E incluso con fracturas dentro desas forzas nacionalistas e incluso no propio País Vasco, non? Entonces, eu creo que Risco era máis partidario dunha liña como que o Partido Galeguista tomara unha liña como a que tomou o Partido Nacionalista Vasco de non integrarse na Frente Popular. Comprendo. Agora, tamén o que hai que ser conscientes de que o asentamento político que tiña o Partido Nacionalista Vasco non é o que tiña aquí o Partido Galeguista. Entón, hai que valorar esa necesidade de que se o que quero sacar un estatuto de autonomía e para eso teño que pactar, pacto. Pero hai algo que, bueno, os seus antigos compañeros non lle perdonarían e que co historia da guerra, digamos que se aliña co sublevado, non sei como dicilo, non sei como explicaría a vostede ese xiro na posición de Risco. Mira, eu te vou a decir poñendo casos da miña propia familia. Sí. O meu avó pillou a guerra en Madrid, a meu tío Manolo, son da rama de Sebastián Martín de Risco. Sí. Decir, o meu abuelo era irmão de Sebastián. A Sebastián pillouno en Villalba, sendo magistrado, e a outro irmão tamén o pillou en Madrid, sendo diputado a Cortes por Izquierda Republicana. A trayectoria que tiveron foi totalmente diferente, sendo ideolóxicamente os tres vinculados á Izquierda Republicana. Manolo se tivo que exiliar,
A Sebastián, como lle pillou a guerra aquí, o militarizaron, que foi militar durante a guerra, e o meu abuelo, que lle pillou así sendo traballador dunha compañía de telefonía inglesa, pois pasou o proceso de depuración que pasaron todos. É dicir, que según onde te pillar a guerra, así reaccionas. É distinto que te podas escapar, que é distinto a que te teñas que quedar. E eu creo que o problema de risco, logo hai outra serie de circunstancias. Tes familia, non tes familia. Tes recursos económicos, non tes recursos económicos. Entón, eu creo que aí, e para mí, é das peores herencias que nos deixou o franquismo é a simplificación de blanco ou negro. Entonces, o que si é certo é que Risco ten un silencio rarísimo durante 50 anos. Digo, perdón, hasta os anos 50, 60, non se volve a cartear con amigos de Portugal. Nós temos correspondencia de historiadores portugueses como Carlos do Paso, un historiador de Oporto, no que lle dice, pero usted non contesta e tal, e volve a responder Risco despois dos anos 50, dicindo, mire, eu son o que era, tal, pero aquí as circunstancias son as que son. Si, eu sempre me preguntei, tendo en conta, bueno, pois as amizades que tiña no pasado Risco e o que pasou tamén con moitos dos seus amigos, non? Pois estou pensando, por exemplo, non sei, Arturo Noguerol, non? Que acabaría paseado no 36, ou, por exemplo, Arturo Noguerol, ou Alexandre Bóveda fusilado na Caíra, ou Alexandre Bóveda, ou Ángel Casal, ou Castelao mesmo, non? Que tivo que fuxir a abandonar Galicia e nunca máis puido volver, non? E eu pregúntome, durante todo ese tempo, el tivo algún contacto con eles ou as súas familias, non sei, para interesarse sobre a situación tan comprometida que estaban vivindo? Sabemos se existen cartas ou algún tipo de contacto entre eles? Vamos a ver, hai a relación personal que ten, por exemplo, con toda a familia con los del Valle, en Ourense. Mantiveron unha amistade profunda. Hai un dato que é curioso, casi todo o PC de Ourense nace da tertulia de Vicente Risco. A Cisclo Manzano, Xaime Quesada, me teñen comentado que a primeira vez que entraron en contacto con Castelao foi enseñando, os levou Risco unha vez ao seu despacho e lles mostrou os dibuxos que el conservaba, que son os que temos na fundación. É dicir, el mantén, que ocorre? As comunicacións son as que son, e tamén moitas veces as críticas pois tamén fan dano, sobre todo cando non se entende as circunstancias. Risco tuvo dos procesos judiciais despois da guerra. Tuvo o que caeu de oficio a todos os funcionarios. Entonces nós temos os borradores do plego de descargo e el dice, o que me chama a atención é que me acusen de ser de dereitas, non? Dicir, aí estaba a componente nacionalista. E logo ten outro xuízo no ano, non sei se 45, 54 ou algo así, no que se lle acusa de ir falando galego pola rúa. Logo tamén hai unha serie de tópicos comunes que a mí me parecen moi simplistas, non? O Risco pregaleguista, hippie, que si se preocupaba del hinduismo e tal, o Risco galeguista, que é o mellor del mundo mundial, e o Risco posguerra. E realmente, se observamos a documentación que se conserva na fundación dos traballos de Vicente Risco, hai unha continuidade. Oriente lle interesou dende moito antes
dos 20 anos, dicir, prácticamente dende novo, creo que por influencia de Primitivo Sanjurjo, que en Ourense había moita xente que facía yoga e cousas así nos anos 20 e antes na década dos 10, e tamén unha corrente moi europea, todo o orientalismo. Non abandona o orientalismo, sigue, nós temos documentación sobre a India, sobre Xapón, sobre China, etc., e un interés do que está pasando prácticamente ata a súa morte. Temas como ocultismo tamén son temas que lle interesan antes, durante e despois. Toda a cuestión etnográfica, as tradicións populares, a espiritualidade, máis que a religión, a espiritualidade. Entón, son unha temática continua, é dicir, a persoa ven sendo a mesma, o que pasa que as circunstancias non lle son as mesmas. Sí, un autor, desde logo, multidisciplinar, con unha produción, como di vostede, literaria ensaística moi rica, moi diversa, unha figura complexa, non? Ao mesmo tempo El mesmo recoñece, el ten unha especie de autobiografía na que dice que el é consciente das súas contradicións e que se move ben nas contradicións. El basicamente o que non era nada intolerante, era unha persona moi tolerante. En algunha ocasión dixo vostede que sería preciso abordar a Risco coa mente aberta e coa mente tamén crítica, non? Tendo en conta, bueno, pois esa visión que teñen algúns de Risco debido á súa evolución ideolóxica, non? Sí, pero eu creo que a evolución ideolóxica non muda tanto a evolución ideolóxica. O que pode mudar é o posicionamento ou acomodamento político o partidista da súa ideoloxía, pero el se move basicamente sempre nos mesmos parámetros ideolóxicos, é dicir, é un home de espírito frente a un home de materia, é moi crítico co capitalismo, fortemente crítico, sempre mantivo unha ironía, que a veces sardónico, non? Por exemplo, no Porco de Pé, e o Porco de Pé lle pasou factura despois, porque hai xente que se sentiu reflectida na descripción que fai do personaxe. Entón, eu creo que é un home moi complexo e nos poderá gustar máis e nos poderá gustar menos, pero de aí a ser un traidor, a ser que eu creo que hai que ponderar un pouco a cuestión. E nos cando planteamos a exposición, eu creo que fíxate que falo sempre creo, non sei, que durante moito tempo se presentaron a Risco e Castelao como seres antagónicos, ou estás con un ou estás con outro, e a cousa non é así. Castelao, sempre en Galicia, hai moito do discurso de Risco, do discurso político de Risco, tanto da teoría do nacionalismo galego como das posturas políticas defendidas cando as Irmandades da Fala tiveron a crisis nos anos 20 e se crea a Irmandade Nacionalista Galega, donde marchan Castelao e Risco. É dicir, que comparten moitas veces proxectos políticos, proxectos intelectuais, proxectos estéticos, e eu creo que é máis o que une o que separa. E unha cuestión que a mí me parece que sería bo recuperar en Galicia, que ser diferentes e colaborar e coparticipar enriquece a todos, incluído o país, dende a discrepancia. Te comentei antes, para min o problema, a peor herencia que nos deixou o franquismo é esa simplificación en blanco e negro. E estamos vivendo unhas épocas dunha polarización que estamos volvendo ao blanco e negro. Sí.
E se collemos as distintas personalidades que confluíron nesa época, a xeneración nós, os anteriores, incluso os novos, os que logo estiveron no Seminario de Estudos Galegos, cada un son do seu pai e da súa nai ideolóxicamente, pero, sin embargo, souberon crear proxectos comuns. E algúns deles perviven, é dicir, eu creo que se Galiza hoxe mantén unha identidade cultural tan forte é polo esforzo colectivo que xente, pois como don Paco del Riego, como a Fraguas, como Xaquín Lorenzo, como na xeneración anterior Florentino Cuevillas, Otero Pedrallo, Manuel María, sin toda esa xente, sin todos os contributos, Dieste, etc., non teríamos o que temos hoxe. Pois Luís Martínez Risco, moitísimas grazas por adentrarnos nos mundos de Vicente Risco, e os que desexen saber un poquinho máis, xa saben, achéguense pola exposición Vicente Risco e Daniel Castelao, Galicia como proxecto vital, na Fundación Vicente Risco de Allariz, porque ademais esa exposición xa quedará aberta para sempre, xa nace con vocación de permanencia. Luís Martínez Risco, grazas e unha aperta. Gracias a vos, unha aperta. Pois ata aquí chegamos. Grazas a todos e todas por acompañarnos, especialmente a Carmen, a Pepe, a Jun, Antonio, Emilio e Luís. No vindeiro capítulo viaxaremos ata o ano 1972, o ano no que o movemento obreiro estudantil plantou cara ao franquismo. Empezan a sacudirnos, non nos deixaban salir os que estaban fora, e nos sacudían, era unha salvaxada aquelo. Rompimos o cerco para poder salir pola porta. Eu sei que pasei por encima de moitos traballadores, outros pasaron por encima de min, porque era imposible, aquilo foi unha masacre que non hubo ali. Eu creo que a sorte foi que non hubo máis de 200 feridos que tivemos que levar por os hospitales e por as casas dos médicos que conocíamos no centro de Ferrol. Que la mesma noite sacamos unha otavilla que difundimos a nivel de Vigo, e nos preparamos para enfrentar a esta loita o lunes día 11, ¿no? Nas portas de Citroën. Moitos compañeiros, tanto de Reunión Obreira, Comisións Obreiras, e CNT, foron detidos e foron torturados. Hubo un caso de unha persona que foi, eu que tiña o aparato de propaganda, brutalmente torturado. Cando saiu da comisaría, ni a súa propia familia o reconocía. Eu me dirixo a un grupo deles e empezamos a cortar e facer barricadas. E iso chamou moitísimo a atención, porque non era unha costumbre no movimento estudiantil de facer barricadas como se facían en América Latina. Do que se trataba de darlle a volta ao calcetín para zurcir o calcetín desde dentro, ¿no? Xa sabes que podes atoparnos en Spotify, iBooks ou YouTube. Ata cando queiras. A ferida aberta no 36, un podcast de Nuria López.